Ben, pois continuamos falando co presidente Isidoro Hornillos, querémolo facer deixando atrás a ese ano 2020, centrándonos no ano actual, na tempada 2021. Isidoro, cales son os retos máis inmediatos que afronta o atletismo neste 2021? Ano precisamente especialmente simbólico e importante, xa que se celebra ao centenario da constitución da Federación Galega de Atletismo. Contanos un pouco, Isidoro. Pois sí, Claudio, vai a ser un ano moi especial. Falando de desafíos, a práctica do atletismo é un desafío diario enorme por sí mesmo. Se ademais engadimos o feito de que neste ano cúmplese o centenario da fundación da Federación Galega constituída en 1921 e que ademais precisamos normalizar as nosas actividades dentro, por suposto, das limitacións que nos condiciona o COVID-19 e que por enriba, e esperemos que así sexa, vaise celebrar os Xogos Olímpicos de Toquio, pois podemos sospeitar a grande trascendencia desta tempada e tamén o enorme simbolismo da mesma. Dentro de poucos días imos presentar aos órganos de goberno da Federación as actividades previstas para conmemorar este centenario tal e como corresponde pois a un feito desta magnitude. Por outra banda, temos que seguir mantendo, e se fora posible, aumentando a oferta de competicións tanto de pista, de cross, de montaña e tamén, como non, de ruta. Lamentablemente, a inmensa maioría das carreiras populares de ruta, recordas que nós temos na Federación preto de 200 carreiras oficiais, pois a meirande parte das mesmas están canceladas e o seu futuro dependerá da evolución do COVID e de que tamén os concellos autoricen a súa celebración. É certo que o protocolo vixente permite celebrarlas contra reloxo con saídas escalonadas de 2 en 2 e sempre limitando, por suposto, o número de participantes. Sei que noutras comunidades pódense celebrar carreiras de ruta e mesmo de pista con calle libre, pero a legislación que debemos cumplir en Galicia non o permite e, por tanto, nós estamos como federación condicionados. Comprendo que os atletas o que queren é competir, pero nesta situación sanitaria chegamos ata donde podemos e ata donde as normas da Xunta de Galicia nos autorizan. A nivel da selección galega, a nosa pretensión é acudir a todas as convocatorias da mesma, tanto en campo a través como de pista, incluídas as escolares, maila que dependerá de si finalmente o Consello Superior de Deportes as oferta para este ano tan especial. Como sabes, na actualidade o programa Xogade da Xunta de Galicia, é dicir, o programa de Xogos Galegos Deportivos en idade escolar, non ten a día de hoxe activadas as probas nin de campo a través nin tampouco de pista, pero me consta que están traballando coa Consellería de Sanidade para intentar ofertalas. Por o demais, aparte de seguir cumplindo o plan estratégico presentado á Asamblea Xeral fai 2 anos, un dos desafíos que me preocupa moitísimo e que adico moito tempo é a mellorar as condicións de adestramento dos atletas. Neste sentido, este ano iniciaránse a construción de 2 novos módulos cubertos homologados, un deles en Vigo e outro previsto en Ribeira. Outro reto importante no que estamos traballando e que espero presentar no ano 2021 é o referente á Escola Galega de Adestradores da Federación, para que poidamos emitir titulacións tanto de técnico deportivo como de técnico deportivo superior en atletismo, evidentemente respaldadas pola propia Consellería de Educación para que teñan a máxima oficialidade.